Na década de 1990, o mundo dos videoxogos sufriu varias revolucións. Por un lado, foi o rexurdimento e o caso das máquinas recreativas, como vimos no meu anterior vídeo. Por outro, a popularización das consolas de videoxogos que cada vez había máis fogares. Houve unha guerra no mercado das videoconsolas que favoreceu todo ese mundo. A Sega Mega Drive, a Super NES de Nintendo e máis tarde a PlayStation e a Nintendo 64. Os precios baixaron moito e popularizáronse en todos os fogares. Ademais, apareceron as primeiras consolas portátiles, a Game Boy, a Game Gear e a PSP. Ademais, houve unha transición e unha febre polo 3D. Empezaron a salir xogos en 3D como a churros. Entre eles, un dos máis importantes da historia dos videoxogos, o Doom. A aparición do Doom deu lugar, ademais, ao inicio do PC Gaming, é dicir, a que os PCs se convertisen nas máquinas máis potentes de videoxogos que había. E sobre iso vai este vídeo, sobre os xogos en PC, do Doom ao Fortnite. A ver, non é que non houvese xogos para PC antes dos 90, si que os había, só que os PCs eran unhas máquinas caras que se mercaban para traballar, non para xogar. Para xogar era máis popular pois que compraras unha das primeiras videoconsolas ou computadores de 8 bits, como vimos neste outro vídeo. As consolas estaban preparadas especificamente para xogar, con bons gráficos, rápidos, un bo sonido, e os PCs dependían moito da configuración que lle meteses. As tarxetas gráficas eran moi caras para PC, as boas, e as tarxetas de son tamén. Entón, o normal é que os xogos de PC funcionasen, atención, con 4 cores. E diréis, pero que se pode facer con 4 cores? Pois o certo é que para PC e para outras máquinas similares como os Atari, os Amiga ou os Apple apareceron algunhas das xoias dos videoxogos de todos os tempos, en cada súa categoría. E iso foi posible porque tiñan algunhas vantaxes con respecto ás consolas. O teclado e o rato. Efectivamente, o teclado permitía utilizar un montón de teclas para os xogos máis complexos. E tamén escribir. Había xogos nos que tiñas que escribir. E o rato permitíache pinchar na pantalla nun momento no que non había pantallas táctiles. Isto, unido á capacidade de guardar as partidas, deu lugar a uns tipos de xogo que non eran posibles nas consolas ou nos ordenadores pequenos. Os xogos deseñados para PC eran, en xeral, diferentes aos que se deseñaban para as consolas, aínda que sempre houve xogos que se portaron de recreativas a PC, de PC a consola, de consola a PC, pero, en xeral, os xogos específicos para PC tendían a ser diferentes aos que se facían para as consolas. Podemos destacar algúns xogos que foron pioneiros dos xogos modernos en cada súa categoría, de simuladores, estrategia, aventuras gráficas, e de cada unha desas categorías podemos destacar, como xogo de plataformas, sen dúbida, o Prince of Persia, en 1989. Este xogo foi revolucionario porque foi un alarde técnico, que tiña movimentos incribles, moi realistas, que ademais se conseguiron cunha técnica pioneira que consistía en utilizar un actor para despois obter os gráficos dos movimentos do personaxe. Como xogo de simulación e economía, dende logo temos o SimCity, de 1989 tamén. Neste xogo tiñas que xestionar unha cidade e todos os seus servizos, comunicacións, sumidoiros, abastecementos, lecer, sanidade, os impostos, ao tempo que tiñas que manter os cidadanos contentos. Moitos outros tipos de xogo baseáronse neste. Podemos mencionar o Roller Coaster Tycoon, que iba de xestionar un parque de atraccións, ou o Transport Tycoon, que de xestionar industrias e transportes. Da mesma franquicia que o SimCity saiu, por exemplo, o Sims, xa no ano 2000. A este xogo podémoslo chamar un simulador da vida. Tiñas que xestionar os habitantes dunha casa, os seus traballos, as súas relacións sociais. No campo das aventuras gráficas, temos que mencionar, sen dúbida, a compañía Lucasfilms,
que, aparte de facer todos os xogos da franquicia de Star Wars, que non foron poucos, crearon unha serie de aventuras gráficas emblemáticas, do tipo point and click, chamábanse así porque pinchabas co rato na acción que querías facer, tanto da pantalla como dos comandos. En aventuras gráficas anteriores tiñas que teclear o que querías que fixeran os personaxes. E aquí destacou unha persoa que foi Ron Gilbert, que fixo para Lucasfilm tres dos xogos máis emblemáticos de todos os tempos deste tipo: Indiana Jones e a Última Cruzada, The Secret of Monkey Island, Estes tres xogos son hilarantes, están plagados de situacións cómicas, de humor, de xiros de guión, de referencias cruzadas entre eles que deron lugar a multitude de memes que aínda hoxe perduran. En canto aos xogos de estrategia temos que destacar a máis grande saga de todos os tempos, o Sid Meier's Civilization. Sen dúbida a gran referencia en canto aos xogos de estrategia por turnos. O primeiro deles saiu en 1991 e o obxectivo é dirixir unha civilización desde o seu inicio ata chegar ao espazo ou a conquistar todo o planeta. Ti decides o modelo de civilización que queres seguir para conseguir o obxectivo. Os avances científicos e médicos, os descubrimentos do ferro, da electricidade, da máquina de vapor, ou basearte en avances militares, construir e dirixir exércitos e doblegar a outros povos. Tamén decides que sistema de goberno queres, unha anarquía, un despotismo, unha monarquía, unha república, un sistema dictatorial, un sistema democrático, un sistema comunista, e dependendo de como trates o povo, merecerás máis ou menos que che monten unha revolución. Tamén tens que manexar a diplomacia e o comercio con outros povos. Estes xogos gráficamente non eran impoñentes. O que importaba neste tipo de xogos era o contido e a facilidade de acceso ás moitísimas miles de opcións que tiñas. É dicir, a interface gráfica, os elementos que tiñas na pantalla para utilizar, era o máis importante, porque tiña que ser cómoda de usar, completa e moi exhausto, desde logo. Isto, en xeral, non era trasladable aos xogos de consola. Por eso, o rato e o teclado foron un elemento casi indispensable para xogar este tipo de xogos. Mais adiante saíron versións que efectivamente foron portadas á consola, pois xa con éxito, porque tamén os mandos de consola evolucionaron a outros niveis. Seguimos a estrategia en tempo real. Neste tempo saiu tamén o xogo que marcou o camiño a seguir, que foi o Dune 2. Pero o que conseguiu o éxito total do modelo foi o Warcraft, Orcs and Humans, que é de 1994. A franquicia do Warcraft e da compañía que o creou, Blizzard, dan para moitísimo, dan para vídeos de 1000 horas. Pero vou deixar agora apartada, só comentar que a estrategia en tempo real non podes andar a pensar con calma a túa estrategia. As unidades do teu exército e os seus enemigos móvense pola pantalla en todo momento e, mentres as dirixes e das ordes, en grupos ou individualizadas, tens que controlar a túa economía, recoller ouro, madeira ou outros recursos. Tens que construir edificios, tens que mellorar as unidades, todo ao mesmo tempo. Co cal son xogos nos que tens que estar continuamente, en todo momento, atento e pendiente de que a cabeza en 1000 sitios para poder xestionar tanto o exército como os recursos que o sosteñen ao mesmo tempo. Un último exemplo de xogo de puzzle plataforma pode ser os Lemmings, os vechiños que van a súa bola, que se non lle das orde adecuada, acabarán morrendo accidentalmente.
Este tamén foi un xogo bastante coñecido e que tuvo bastante secuela. Ben, pois todos estes xogos de exemplo que puxen foron concebidos para ser xogados con teclado e rato, non con mando. Ainda que, como dixen, algúns deles despois tiveron conversión a consola. Moitas das secuelas xa saliron lóxicamente para a consola. E ainda así, a pesar destes grandes títulos que xa son míticos no PC, o PC ainda non era unha máquina pensada para xogar. Pero chega 1992. Nas consolas e nas recreativas acababan de aparecer algunhas xoias como Mortal Kombat, o Street Fighter 2, o segundo Sonic, o Super Mario Kart ou xa o cuarto Zelda para Game Boy. E entón, cando dúas lendas da programación, John Romero e John Carmack, xunto con outros compañeiros, revolucionaron todo coa súa compañía de videoxogos ID Software. John Carmack creou un novo motor gráfico en 3D co obxectivo de que fose, ante todo, rápido. O primeiro resultado foi o que se considera o pai de todos os FPS, dos First Person Shooter, é dicir, xogos de disparos en primeira persoa, no que ti estás vendo o que ve o personaxe. Hai xogos anteriores que poderían caer nesa categoría, algún deles, atención, de 1973, 20 anos antes estamos falando. Pero esa categoría xa se creou despois. Digamos que o xogo pioneiro dos First Person Shooter foi o Wolfenstein 3D. O Wolfenstein 3D tiña un motor de 3D bastante rudimentario, pero era moi rápido. Non foi o primeiro intento, tiña un par de xogos anteriores, pero foi o primeiro que tivo certo éxito. Non me vou parar moito nel porque ao pouco tempo John Carmack fixo un novo motor mellorado e sacou a bestia de todos os xogos, o Doom, en 1993. O Doom marcou o inicio do futuro de todos os FPS hasta hoxe en día. Aquel primeiro motor 3D estaba restringido a un só plano, é dicir, que non podías mirar arriba ou abaixo. De feito, para dar os inimigos abondaba con que apuntases na horizontal, non tiñas que apuntar na vertical. Pero era rapidísimo, algo nunca visto nos 3D, cando falamos de texturas renderizadas en tempo real. Este xogo tivo moitísima controversia pola violencia, polo sangue, polo gore e polo tema satánico, que nunca foran vistos a eses niveis dos videoxogos. E moitos grupos religiosos e conservadores chamaron a boicotear. Que pasa cando chamas a boicotear un xogo? Que se convirte en un éxito automático. E daba medo, dirás ti. Como podía dar medo isto se son cuadradiños enormes de unhas cousas que non se sabe que se distingue que son? Os bichos aparecíanche por sorpresa, a música era dramática, había ruidos que non sabías onde saían, montes enormes que non tiñas idea de como derrotar. O éxito deste xogo de moitos naquela época contribuiu ao feito de que se distribuían como shareware, é dicir, que parte do xogo era gratuita e podías distribuíla entre os teus amigos. No caso do Doom, o primeiro mundo, era gratuito e podías copialo en disquetes e deixarlo aos teus amigos e familiares. Todo de forma legal. Despois, se querías o xogo inteiro o resto dos niveis, tiñas que mercalo. Non coñece a ninguén que pagase nunca por este xogo. Pero este tipo de distribución tamén tiña un problema, os virus. Os videoxogos, compartir videoxogos tanto en sistemas hardware como copias piratas, axudou a que moitísimos virus se transferisen de ordenador a ordenador nunha época no que non había internet. E ademais facer copias dos xogos era moi barato. Tiñas que copiar disquete a disquete e que tiña mecanismo de protección sempre conocía a forma de. O caso do Doom eran 4 disquetes que venían sendo máis ou menos 6 megas, que é máis ou menos o que ocupa unha foto en boa calidade do teu móvil. Chegou un momento que había xogos que ocupaban, recordo Warcraft 2, que ocupaba 24 disquetes. 24 disquetes, xa solo en copiarlos tardabas unha tarde inteira. E pouco menos que en instalalo tamén, porque tiñas que meter un disco, cando acaba de copiar, instalar, meter outro disco, e así os 24.
máis mitos sobre este xogo. Foi, non sei se o primeiro, pero un dos primeiros xogos que incorporou o multiplayer en rede. Podían xogar varios xogadores da mesma rede local, ou en modo cooperativo, ou en modo competitivo, ou PvP, como que chamades agora, ou Deathmatch, que era como se chamaba naquel momento, naquel xogo. Como facíamos para xogar en rede? Recordade que non había internet, co cal tiñes que coller o teu ordenador, o teu monitor, que pesaba uns cuantos kilos, o teu teclado, o teu rato, e os enchufes, e irte a casa dun amigo. E plantalo ali e ter unha tarxeta de rede para poder conectalo. Claro, unha vez que te poñías a mover un aparello tan pesado, xa botabas toda a tarde ou toda a noite xogando para aproveitar o traballo do transporte. Pois así era como tiñamos que xogar en rede daquela, unha forma tamén de socializar, quedar todos xuntos para xogar. De feito, é como empezaron a aparecer os cibercafés e as salas de ciber, nos que había moitos ordenadores con xogos nos que quedábamos para xogar en rede. En Rianxo houbo ata tres cibers, ali montáronse de todo, partidas, competicións durante tardes enteiras e incluso algunha noite. O Doom tivo moitas secuelas, o Doom 2 foi moi similar, pero despois volveron a aparecer Doom para PlayStation, Doom 2, Doom 3 e agora creo que acaba de aparecer un Doom Heroes en Steam, non o provei. Reeditaron os Dooms anteriores para que se podan xogar en Steam, incluso en Linux. Agradecidísimo a Steam polo esforzo que está facendo para poñer xogos en Linux, e sobre todo xogos clásicos. Grazas a Steam, agradecemos tomar nota. Epic Games, refirme a ti. E se queredes probar algún destes xogos clásicos, o Doom, dos que vou falar a continuación, podedes ir á páxina playclassic.games e aí ver como eran. A maioría en baixa calidade, pero para botar un ollo está moi ben. Como ustedes en Steam moitos veces. Por un módico precio. Como pasa sempre, sae un xogo de éxito, entón todas as compañías se suben ao carro do éxito e empezan a sacar xogos similares. A propia compañía sacou o Heretic e o Exen. No Exen, ademais, podías coller tres personaxes distintos e xa podías mirar arriba e abaixo, de que de forma moi rudimentaria e real. Lucasfilm subeu o seu carro tamén con Star Wars Dark Forces, un FPS. E o último xogo desta primeira xeneración foi o Duke Nukem 3D, xa de 1996. Este xogo foi moi violento, con linguaxe moi inapropiada, excesivamente sexista, si é que se pode ser excesivo neso, pero tiña un multiplayer fantástico e moi equilibrado. A mí gustábame máis o multiplayer do Duke Nukem que do Doom. Esta primeira xeración de FPS da que falaba tiñan os escenarios en 3D, pero os sprites, os elementos móviles, os personaxes, as armas e todo eran en 2D, é dicir, feitos con píxeles. Vedes que os monstros estaban feitos por cuadradiños e rotaban en ángulos de 45 grados. E outro gran acerto que tuveron o Doom e o Duke Nukem, e tamén algúns dos que veremos despois, foi que puxeron a disposición do público un motor que permitía crear mapas. Ollo, nada que ver cos modos creativos do Minecraft ou do Fortnite, no que ti estás no xogo, estás creando as cousas. Non. Este era un programa diferente que che permite crear os mapas en modo CAD. Digamos que casi tiñas que ser delineante para facer planos en planta, estilo AutoCAD. Aplicar texturas, asegurarte de non deixar ocos, porque se despois arrancabas o xogo con ese mapa, o xogo cascaba, non podías ver o resultado hasta que o tiñas feito, non sabías como quedaba moitas veces, tiñas que telo na cabeza, plasmalo e ir vendo como saía, pero de cada vez tiñas que renderizar, executalo, bueno, era un proceso bastante laborioso, polo que digo, porque non podías ver o resultado hasta que probabas. Permitía chexada e hacer os automatismos, ti pulsas ese botón e ábrese unha cousa ali, aquí hai unha trampa que che aplasta, portas secretas, etc. A min é que me encantaba, ainda me encanta, facer mapas de todos os xogos. Pero unha das cousas máis divertidas que se ocorreu a xente e que circulou por aí foi unha modificación dos sonidos do Doom que poñía as voces de Chiquito de la Calzada. Escoitado un pouco, porque ainda que non soportedes a Chiquito de la Calzada, como é o meu caso, a idea foi tremenda e realmente divertida e para botarse unhas risas. Aí vai un exemplo.
no puedo. Por la gloria de mi madre. Me voy a cagar. Por la gloria de mi madre. No puedo. Cuida. No hagas las cosas con su mano. ¿Da cuenta? No puedo. No te digo trigo, por no te digo trigo, era un torpedo en la madera, Non podo con chiquito, de verdad. Tanto me gustaban esas modificacións que me animei a facer o mesmo con voces postas por min, por os meus compañeros de piso, por algúns amigos, e fixemos o noso propio ficheiro de voces do Doom. Mosquis. Tracatrá. Toma pastillas de pompa. Vai se la tua vita. ¿De dónde cae ese jarón? Con la pianta. Churras. No sé con la pianta. Caracio. Me pareció ver un lindo gatito. Oh yeah, tío. Déjame en paz. ¡Qué payaso! Pero qué fácil de matar. Bueno, creo que para este vídeo, creo que xa abonda, é bueno deixar para un segundo vídeo, non saturarme nin eu, nin a vos, que é bastante tempo. Nada, continuamos.